Moi bons días. Vamos a proceder ao sorteo para adxudicar os postos para o rastro familiar que se celebrará o 6 de decembro de 11 da mañá a 8 da tarde na Praza Paradela do Concello de Gondomar. Hai 10 solicitudes para os postos. Vamos a proceder a meter as bolas no bombo e sacalo por orden según indicamos nas bases. O posto número 1 corresponde aos abandonados con fecha de entrada 20 do 11 ás 11:44. E correspondelle o posto número 7. O posto número 2, o Revoltallo, con fecha de entrada 20 do 11 ás 10:42. O posto número 8. O posto número 3 corresponde a Artesanía Celta, con entrada 20 do 11 ás 11:35. O posto número 9. A solicitude número 4, Milú, con fecha de entrada 25 do 11 ás 11:36. O posto número 10. A solicitude número 5, Raquelitas, con fecha de entrada 26 do 11 ás 8:36. O posto número 6. A solicitude número 6, a nombre de Mamacá, o 27 do 11 ás 11:12. O posto número 5. A solicitude número 7, a nome de Cousiñas de Cor, con fecha de entrada 27 do 11 ás 11:28. O posto número 1. A solicitude número 8, de Lola, con fecha de entrada 27 do 11 ás 11:51. O posto número 2. A solicitude número 9, Trastos de Cris, con fecha de entrada 21 do 11 ás 11:21. O posto número 3. E o posto número 10, Manola, 26 do 11 ás 12:27. O posto número 4.